a xente xove non está tirando polo percebe, non? Deberíase cuidar moito máis do que se cuidan as cousas e non... Non. Tampouco non gusta moito este traballo a xente nova. Prefieren traballar en outras cousas. Ese é un dos problemas, a renovación xeracional no mundo da pesca en xeral, non dos directivos, é un tema que nos preocupa e que sempre tratamos na patronal, incentivar a formación a xente nova, buscar alternativas que lles poda ser atractivos. Penso que o mar en xeral non está valorado socialmente como podía estar antes, non? É dicir, antes en que casa non había alguén que quería ser mariñeiro, ou se non escoitas a ningún neno que quere ser mariñeiro, nin que se queira dedicar ao mar, ou se queren ser outras cousas, pero mariñeiros non. Ahora a juventud ya mira yo todo de outra maneira, non queren traballar no noso traballo, non lles gusta, non les gusta a rutina, iso de estar horas e horas facendo o mismo, pues, isto é un futuro, eu personalmente miro yo como un futuro para este pueblo, para rapaces que non topan traballo, que dan voltas e non... rapaces e raparijas, porque aquí pode traballar quen queira. E nós pretendemos que veñan aquí, que aprendan o noso oficio, que é moi bonito, e que estuvo aí anos olvidado, apartado, e que agora nadie nos conoce. Sen nós os barcos non van ao mar, pero dices, son redeira, concho, e que é iso? Que é iso? Yo creo que la gente joven, no está tan contaminada de tan malos vicios como ya estamos la gente de edad. Lo que sí creo es que, como en todos los oficios, tienes que tener unos años y ganas y que te guste para ser mariscadora, porque es duro, El meu fillo normalmente dedicas ao marisqueo. Non quixo estudiar e dixenlle na casa non vas quedar ao mar. A veces vai co pai ao xeito, pero o xeito gustalle moito ir, El seguirá no mar, El non é de traballar baixo un jefe. El gustalle el solo vai moi ben. Xa somos 4 que vamos coas nazas. A miña filla incluída. Porque ela xa tiña vido algunha vez con nós, o sea, algunha vez que estaba na casa sen a traballar, pois tiña vido con nós as ameixas e tal, e ela gustaballe. Entonces, agora un veciño noso que se jubilou, ela decidiu comprar o barco. Eu nunca lle dixen que non, para que lle vas a dicir que non, ten que ser unha cousa que a ela lle gusta, se lle gusta, para que lle vas a quitar da cabeza. De feito, xa lle digo, cando está o pai aquí preparando peix, para nós lle digo, mira, filliña, como fai teu pai, miras? Cando ti seas grande, tens que facer igual. Xa vou leccionando no tema. Temos aínda moito camiño que andar. Xa levamos un pouco, a veces estamos desesperadas, agobiadas, dicimos non hai salida, aquí isto... Pero logo ven un empuxonciño, somos bastante cabezudas as que estamos aquí e tiramos para diante. Unhas empezan a decair e las outras para arriba, e aquí non vamos a dar un paso atrás nin para coller impulso. Entón, somos un grupo bastante... Todas moi... Sabemos lo que queremos e hasta onde queremos llegar e la lucha que tenemos. Entonces, somos un buen grupo. Levando o que levo dentro e vivindo todo o que vivín hasta ahora, está claro que sería mariñeiro seguro, seguro. Porque, a ver, eu non me miro noutra cousa porque non sei outra cousa. É o que sei desde sempre. Es decir, desde que vin o mundo hasta o día de hoxe, é onde me movo. E todos os días o tema de conversación que hai, sea por isto, sea por outro, sempre é o mar. Meu pai embarcado, meu irmán embarcado, meu outro irmán embarcado, meu abuelo, meus primos, meus tíos... Que escoitas? Sempre o mundo do mar está relacionado no tema na mesa. Por moi duro que me parezca, por moito que mires, non sei, pero eu estaría no mar. Home, pois eu traballei en varios sitios, pero como agora estou de maravilla. É que me gusta, Todo o mundo dice, ai, como que ben te adaptaches ao mar e tal, e dice eu, pois me gusta. Sin lugar a dudas. Si volvo a nacer, sería mariñeira, Sí. Si unha persona non traballa no que lle gusta, suele ser infeliz. Entonces, como me gusta, son feliz, sí. Todo. Para min o mar
É a miña vida. Desde pequena foi o que vivín. Pois traballei nunha fábrica 2 ou 3 meses, non me gustou moito. Estuve facendo limpieza uns meses, non me gustou moito. É a miña vida, o mar. É o todo. E hai que cuidalo porque hai moita contaminación, moita especulación, que non nos damos conta, que non defendemos moito o mar, pero vive moita xente do mar. E para min é a miña vida. Para min o mar é vida, sacoume moito adiante. Tuve moitos problemas, por desgracia, e foi algo que me sacou moito adiante. Entre as miñas compañeiras de sempre, é o mar. Si, eso podo dicirlo a boca cheia. As mulleres cantan xunto ao mar, baten palmas frente ao cais, adían pesares na madrugada, decen redes de corais, algunha entoa unha lala, desafían dos vendavais, nos batucamos sen parar, nos longos días de somos navío a despregar a súa vela, como unha flor a ensinar as cores dela. Huele, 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 huele.